Onte deixounos de novo Tobías de Leiro. Como xa saberán moitos, Tobías fixo 2 ensaios antes desta que parece a súa definitiva partida ao outro mundo. Algúns non esquecerán na vida o susto que levaron cando resucitou do primeiro episodio de catalepsia. Teño que ir falar co enterrador para que prepare o nicho. Eu de vostede esperaba. O nicho xa se abría e pechou tantas veces que parece un forno. Milagros, desengánate, muller. Oh, vai testamento máis raro, non? Este home é tan despistado que seguro que grabou o partido de fútbol por riba do testamento. Pero sí. ¡Buah! ¡Qué partidazo! Como me gustaría volver a verlo. Sabes o que temos que facer? Ver o partido. ¿Tú crees que...? Se están dormindo e os que non durmen están borrachos. Veña, mete a cinta e baixa a voz. Vale. Estas son as miñas... Por fin! Para que saibades que quero que se faja coas miñas pertensas despois da miña morte verdadeira. Quero que fajades unha cousa. Quero descansar xunto ao meu irmán. E xa que en vida estivemos sempre separados, agora podamos descansar xuntos e ter a eternidade. Agora só nos queda cumplir a súa derradeira vontade. Milagros. Mira que hai un problemiña. É que o meu pai quixo que botaran as súas cinzas ao mar ali do Obradoiro. É claro. Non sei, pero eu sigo sen velo. Milagros. E a súa derradeira vontade. Descansaron da seu irmá. E as cinzas do seu pai están no fondo da ría Don Jones. Ou nas tripas dunha robaliza. Perdoa, nena. Non quería... Tanto dá nas tripas das robalizas como nas dos vermes. Vicente, por favor. Perdón. Quería dicir que a alma, que o importante vai estar igual con Deus. Os que quedamos aquí xa sabemos que nos gusta ter un lugar que lembrar e todo eso, pero aínda así... Levarlle flores. Que fajo eu con todas esas flores que teño aí? Pois levarllas ao lugar onde descansen os seus restos, sexa no Campo Santo ou no fondo da ría. Pero os incinerados non van ao inferno? Non, muller, non. Eso é para as malas persoas e para os pagáns. Pero tanto Tobías como teu pai eran vos homes. E nos o único que queremos é que sexan felices ali onde estea. Claro que sí. E iso pasa por incineralo e botar as cinzas no río, non? Sí. Pois si, iso é o que ti queres, meu velliño. Non sei como faz, pero sempre saes coa túa.
Mira, imos facer o que ele quería. E non me digas, isto é moito máis bonito que o Campo Santo. Oxalá os corpos pudesen xuntarse sen ter que queimalos. Pero, Milagros, pensa no que dixo don Vicente. O importante é a alma. E a alma non hai maneira de queimala. Pobre Tobías. Eu nunca crin que estivese morto. Para ti e para min, non o está. Non, faino ti. Pero ti é a súa sobriña. E ti é a súa... Quero decir que ti és como a da familia. E cuidaches del todos estes anos, así que é xusto. Bótalles das flores ao mar. Gustabanlle moito. El non quería que se soubera, pero era un home moi sensible. Non che dixo? Cuspidiño ao meu pai. Que descanse en paz o tío Tobías. As súas cinzas repousan xa na ría do Anllóns. Se a alma voa cara algures, o seu corpo perténsenos para sempre, porque aquí quedan os seus restos, afundidos eternamente nesas augas que tantas veces sucou. Tobías, boa viaxe, amigo. Algún día nos atoparemos sobre ese leito tan doce. Tin que a terra é a última morada, pero ti repousarás xunto ao teu irmán nesas tranquilas augas do Anllóns. Vou quedar un pouquiño aquí. Estou a justo. A verdade é que tiña razón. Estas vistas son máis bonitas que as do Campo Santo. Isto de botar as cinzas ao mar non é moi ecolóxico, que digamos, pero xa non é moi legal tampouco. Carlos, fai o favor, non? Que hai? Hola, Elena. Hola. Pois, nada, viñamos despedirnos. En fin, que teñas unha boa viaxe, Elena. Faseñas. Ti queres falar comigo? Eu? Sí. Sí, claro. Carlos, fai o favor, que ta soña vai ou non? Ben. Pois nada, que é unha parvada e baste rir. Pois gústame rir. Pois que onte pola noite no velorio non che falei porque como estabas con Carlos e Carlos estaba tan, non sei, tan ajarimoso contigo, pois a min entroume unha cousa e non puiden... Pois, non sei, eu tamén me sentí un pouquiño... É que claro, como andabas por aí e non dixías nada. É que sinto moito. Pero como vas sentir? Pero se a parva fun eu, tiñache que ter falado. Mira, quero que saibas que Carlos díxeme que é moi feliz contigo. E mira que cousas, que se sentía un pouquiño culpable de que todo lle fora tan ben. É que parvada, non? Coa de cousas que temos pasado aquí no Varadoiro. Vaya, pois xa me gustaría a min ter alá unha amiga como a ti. E sempre a terás. Ven acá. Oi! Como non vai haber suicidios, lindiña? Como non vai haber suicidios levando esta merda no pescozo, che? Papi, marcha xa, vaste manchar. Como vou marchar, home? Lady Laura non dá chegado, ela non sabe chegar, 3 días chegando tarde, e non é así, o conto. Tranquilo, que vai vir agora. ¡Ah! ¡Uau! Pero vais a vos, non montes nada. Queima, lindiña, vais a vos, che! A ver que che limpo. Ai. Hola. Bos días, que ti, Lady Laura, non sabes ler as instruccións dos despertadores, como traballan os despertadores. Carácter. Carácter non se come. Mira como estou pola túa culpa, che. Pero eu non fixen nada. É que licuá, non faz nada. De chegar agora, non me persijas ti, Ai, papito.
Mira, espera un momento, non marches Non así. pero nada, non pero nada. Cambia a Non. camisa. Deixadme en paz. Sinto chegar tarde. Nada, foi miña culpa, Estaba explicando unhas cosas de matemática. Ai, perdoa, Lauriña, é que é Petróleo que está nervioso entre o bar e a alcaldía. Está insoportable, non sei. Oh. Diga. Ai, hola. Sí, un momentiño. Laura, é para ti. Sí. Fito, canto vas quedar? 2 días? Que ben. E que temos un partido de fuito pendente. Espera que lle vou dar o cambio a un cliente. Esquécetelo, e se ven 2 días se vou no ter secuestrado. Dime. Sabes como unha chavala, parece que tes cadea perpetua. Non sei, te dirás. Como que 3? Ah, sí, claro, sí. Cando chega? Non pasa nada, xa falaremos. Ata logo. Mira, Laura, non estás contenta de que te chame a teu mozo? É que ven con Isabel. Perdón, volve con Isabel. Isabel, aquela profeta tan cachondona. Ai, que delicado es, Lois. Dixía de cachondona polo simpática que é. Simpatiquísima, pártome da risa. Mira, Laura, non te queixes. Fito acaba de chegar e chamoute. Sí, dende a radio, pareceche bonito. A súa moza aquí currando el por aí de turismo con Isabel. Ensinándolle a emisora. Volvéndolle a ensinar a emisora. Paciencia. Pois Isabel está moi interesada nas loxas virtuais, Leva todo o día facéndome preguntas. Eu penso que ti deberías... Gustaríame facer un programa de radio contigo sobre o tema e despois pasarlle aos meus alumnos. Non hai problema ningún, Por certo, xa che fixen a grabación daquelas entrevistas que tanto che gustaran cos mariñeiros jubilados. Ai, graciñas, Brais, es un feo. Pois veña, ide preparando o programa e xa veño agora, vale? Vale, ata logo, Fito. Veña. Como queres, con leite? Sí. Non sabes canto te agradezo que fagas ese programa por min. Estás segura de que non altero a programación? Por favor, se eu nesta emisora son prácticamente o que manda. É que, cando souben que na Costa da Morte xa funcionaban as lonxas virtuais, interesoume moitísimo o tema. Vamos facer un programón auténtico. Agora falamos co alcalde, pedimos algo de material e vai ser unha cousa absolutamente redonda. Agora? Así, sen pedir cita nem nada? Con Petróleo. Somos íntimos, xa verás. Non, isto non é unha mancha, isto é o mapa de Panamá. É que é o que me faltaba a min, todo o mundo ríndose de min e ti chegas ao meu despacho aquí a mostrarlle a mancha, aquí a túa amigiña... Isabel, non? É profesora. Profesora na Facultade de Náutica da Coruña e ven facer unha colaboración á Radio Portosal. Wow! Uiche, se o da mancha foi un comentario inocente. Que me queres? Vai, non me rompas a cabeza, mira o traballo que me queres ti a mí? Mira, eu viña a pedirche... Cartos, non? Ti tes un mecanismo de pedir... Tes un aparello que traballa así, non? Pedir cartos, Tes aquela merda da radio che de CDs de toda canta música aí no mundo. Eu estou escuitando sempre a mesma merda de acordeón. Explicarásme algún día. Petróleo. Dime. Eu só quería mercar algo de material para un programa de radio. Un programa que vai tratar sobre o tema de... Sobre o tema dos cartos ou sobre o tema da música, que son os teus temas. Sobre a lonxa virtual. E aquí, Isabel vai ser a convidada. Wow! Felicidades, Isabel! Moi ben, E que pasa? Teño que escribir o programa, non? Facemos unha festa. Mira como estou de traballo, eu. A min que me importa, fai o programa. Creo que estamos molestando, Brais. Sí, eu tamén creo que vai ser mellor que marchemos. Por favor. Pa logo, Petróleo. Hola, Lauriña, que? Xa lle notei algo raro cando falamos por teléfono. E agora nin me saúda, pero que lle pasa? Non lle gustou moito que viñeses con Isabel. Non. Non é só que volvas con Isabel. Antes de vir saudarme vas con ela a radio e despois a buscarás algo para pasar máis tempo con ela que conmigo. Que non, muller, que Isabel veu para facer un programa, home, que quedou con Brais na radio. Soame a excusa. Pois sí, ves? É certo. Aproveitei que ela me trouxe no coche para poder estar contigo. Xa me gustaría a min saber as veces que parastes polo camiño.
Pero que dis, Laura, que a min Isabel non me gusta, entendes? Pero ti, ela sí. Mira nunha película, non sabes? Esta na que unha muller namórase dun rapaz. Como se chama? O graduado. Pero el alumno estaba bastante maior que Fito. O graduado non era, era esta outra que vimos. Sexo nas aulas, esa. Moitas gracias, Lois. Ti sempre tan oportuno. E agora que falamos de cine, segue sindo con el ao cine? Só un par de veces. E aos concertos? Tamén. E segue dándoche clases particulares, non? Pois sí, Laura, sí. Pois intenta poñerte no meu lugar por un momento. É que non sei de que vai todo isto, nin que pretendes ti, nin que pretende ela. Pero, Laura... A mí non ten por que falarme así, eh? Sí. Hola. Hola, Brais. Veño poñer unha denuncia por acoso laboral. Acoso laboral na radio. Pero que che pasou? Tes problemas cos auriculares ou que? Unha denuncia contra Petróleo. E que fixo? Darche cun bimbio na punta dos dedos? Trato indigno. Faltoume o respeto. Berroume. E por riba diante dunha rapaza, moi guapa, por certo, coa que me levo especialmente ben. Mira, o da rapaza, contallo a Loli, que é material para ela. E o da denuncia, home, non podes denunciar unha persoa por portarse tal como é. Petróleo é así, é algo animaliño. Aldraxoume en público. Home, a rapaza, por guapa que sexa, non creo que se poida considerar público. En serio, este é un tema moi grave, Eu quero denunciar. Pero, a ver, home, por que non falades? Falando entendes a xente. Chegado a un acordo, dialogade... Non, eu non tiño nada que falar co animaliño ese, xa me chegou ben. E se o chamo eu? A ver, ó. Petróleo. Hola, son Sabela. Que tal? Mira, teño aquí a Brais que di que... Mira, o de idiota tamén lle dixeches a cara. Petróleo, escoita. Se non te controlas, Brais, pódete denunciar. Que podes ter problemas, home. Mira, eu tamén estou moi ocupada. Ala, ata loguiño. Que? Son un exagerado, non? O certo é que está un pouco excitadiño, sí. E terá amaño ou hai que leválo polo penal? De momento vou falar con outra persoa. Creo que Petróleo non é o mellor interlocutor nestes momentos. Pois ou faz algo con ele ou Brais denuncio, Filla, ti sabes de agulla de marear. Convence para que acougue un pouco. Sí, xa o sei. Pero que o pobre xúntaselle o seu nervio natural co consello, o cazador, o bar, ser pai. É que eu cada día gasto máis enerxía do mando. Pois ti é a única que o consegue. Eso que ainda non che contei o peor, Mira, despois de falar con el por teléfono, agardo calquera cousa. Calquera día temos unha desgracia. Mira pa aquí. Xa verás. Que? Mira esto. Pero que? Tedes ratos na casa? Non, son dentelladas de Celso. Que? Adormece e saille todo o nervio xunto. E mira, é a terceira que me desfai. Ai, mi madriña. E soñando, empeza a berrar. Presuposto, banda municipal, churrasco, viño, onde está Carmiña? Eu que sei, tolea. Está sobrepasado. Pois tens que tomar medidas con este home, Levala a un terapeuta que lle dé un relaxantes, unha terapia, algo. Algo teño que facer, Sabela, pero que non teño esperanza. Non me extraña. Mira. Home, Laura ten algo de razón, non? Isabel vai e veña sempre comigo a Portosasa e a todos os sitios é para cabrearse, non che parece? A verdade, un pouco si, é fito. É o bico que me deu nos labios. Xa arrosoume, pero... bicoume, Se cadra non se atreve a lanzarse, vai pouco a pouco. Pois agora que o dis... Agora que o dis, sí, ves? Pero isto que quede entre nós, Lois? Vindo pa aquí, tocoume 3 ou 4 veces a perna. Bo, Fito, iso sería cambiar de marcha, só... Sería, pero tocar tocoume. Os concertos, os cines... que dis? Desde logo, Lauriña, que lista As mulleres é o que teñen, actívase o sexto sentido e... E que vas facer agora? Home, eu recoñezo que teño algo de culpa, non? Gustábame coquetear e facer que lijaba, non? Pero sempre sen chegar a nada, Pero prefieres a Laura, non? Claro que sí, home, claro que sí. Vou ter que falar con Isabel, Doeralle, pero... vai ser o mellor para todos. Pois eso, eu dixía de empezar falando do comercio por internet. Posibilidades, aforo de tempo, estas cousas. Sí. E despois?
Despois podemos pasar a centrarnos o que xa na Costa da Morte, en como se van implantando as lonxas virtuais. Perfecto. Ah, que che imprimen estas follas, non me lembraba. Ah, genial. Ai, graciñas, Paula. Sodes encantadores, eh? Bueno, todos, menos o alcalde, que vai elemento. O petróleo. Pero sei un anaquiño de pan. Pois a Brais faltoulle pouco para comelo, eh? Botouse a el dunha maneira. A verdade é que estes días anda bastante nervioso, pero boa persoa, eu coñezo de sempre. Hola, Fito, que tal? Isabel, temos que falar. Paula, déixanos sós, vale? Senta, Isabel, senta. Jesús, que serio. Que non che parexa mal, pero teñoche que dicir unha cousa que non che vai parecer alá moi ben. Pero vai ser o mellor para ti. Ese non é Fito. Pero que fai? Ai, Lauriña, seguro que che fai unha declaración de amor como nos programas eses. Ves? E ti desconfiando de él? Sube o volume. Ainda que non moito. Os homes son algo cortados para estas cousas. Pero estás esforzando. Pois que lle axude Brais, porque non dá saído do paso. Non te poñas así, muller, que eu estou aquí por ti. Mira, non me interrompas, Vale? Que canto máis me lance, pois moito mellor para os dous. Sobre todo para ti. Isabel, sei perfectamente o que sintes por min. Tesme moi comprensidos. Se cadra, eu tamén che fixen pensar que había algo entre nós. Que tipo de algo? O amor, que é tan cabrón. Ti agora andas por min e eu ando por outra. Pero tranquila, non te preocupes. Non te quixen dicir antes porque non viña a conto. Pero agora que te estás enamorando de min, teño que dicir. Isabel, hai unha muller na miña vida. Chámase Laura. Non é... Xa é o costume, Ai, Fito, verás, coido que aquí hai unha pequena confusión, a ver como te explico. Ti és un bo rapaz. Caesme ben, pero dai a gustarme... Se case podría ser o meu fillo, Fito. E logo os sorrisos? E iso de pagar máis entradas para os concertos? Eu son así con todo o mundo, Fito. Eu son así. Ai, és así. E tamén andas bicando a todo o mundo por aí, non? Porque a min bicáchesme, que eu acórdome. Pois, eu non me acordo, pero se o fixen, seguro que foi por accidente, home. Por accidente? Está ben. Non o podo creer. Do que se decata unha pola radio. Que vergonza. Veña, rematou o espectáculo, Laura, non sei, polo menos Fito dixo que a quen quería era ti, non? A min gurria esa coa que está por costume. Alguén vai ter que explicarse, vaya que sí. Que hoxe que temos aquí no petróleo? Patio de comadres, lo, Levas unha mancha de café na E cabeza. ti non lavas as mans cando cortas o embutido. Papito! Que tiña? Pero que fai? Mira como está. Mira como está ela, home, vai para que? arriba, home, perdón. Estálle ben. Por crido e por prepotente. Os homes é o que teñen. Mira as peles e xa dan todo por feito. Aí falaches, neniña? Hostia. 2 camas. Para que carallo queremos 2 camas, lindiña? Cantos somos neste matrimonio? Escoítame 2 antes de berrar. camas. Escoítame antes de berrar. É unha medida preventiva que me recomendou Sabela. Sabela. E por que non lle recomendas ti a Sabela que poña un pastor eléctrico no seu cuarto para que non se lle cheje pitusa? Estás moi agresivo, papi. Non sei que pasar contigo. No. Estás confundindo a agresividade cunha mijiña de nerviosismo que teño. Unha mijiña de nada de nerviosismo que teño polo meu cargo. 2 camas. E por que falan ese ton? E por que te camas as almofadas? Porque son como emperador ese romano. Mandíbula. Ai, papi, a xente está asustada. Non se atreven a falar contigo pola rúa. Nin siquiera entrar no teu despacho.
Por que entran mojando? Entran mojando no meu despacho. Non é o meu despacho, é o despacho do Consello. Xa primeiramente, entran mojando. E alguén, aquí en Portosás, terá que traer a esa xente ao rejo. Papi, Brais ia te denunciar. Brais, merda. E non o fixo porque comezou Sabela, ok? Eu non quero comedias traballando, non quero comedias traballando, non quero comedias traballando! Véxote moi mal, véxote moi mal. Non, dimo xa, dimo. Dime que xa non me queres e xa está. O primeiro gustabache así e tiña o mesmo carácter. Ai, papito, non é o carácter, é que estás psicótico. Aprendiches a dicir psicótico, non dis outra cousa, lindiña. Ai, fala con Carlos, papi. Fala ti. Ok, as camas quedan separadas. Ei! E de que carallo falo con Carlos? Sabes de que? Técnicas de relaxación, Mira, eu falo con Carlos. Pero como me convirtan nun zombi deses, hai que quererme igual. Moi ben. Eu non creo nos milagres, pero moi ben. Con que acougues un pouco xa me vale. Veña. Eu falo con Carlos, pero xa estamos arriando esta cama de aquí, Veña. Pero xa estamos arriando esta cama. De aquí, como é debido. Coitado. Arriba con ela. Hola, Lauriña. Pensei no que me dixeche e xa falei con Isabel. Tería que ter arranxado moito antes, pero agora xa está. Non me digas. Sí, definitivamente. Tiña razón ti, Estaba colgada por min, pero sales cun rapaz máis serio. Cala a boca. Dixenlle que estábamos comprometidos e supoño que agora ela estará pasando mal. Que máis lle dixeches? Faleille de ti. Sí, faleille de ti e ela comprendiu perfectísimamente que xa non tiña nada que facer. Fito, tiñalo o micro aberto. Non, iso é imposible. Escoitei toda a conversa pola radio. Que conversa? Menos guapa, intelixente e boa persoa que Isabel. Mingurria, é o meu favorito. Que son moitos anos, e xa se sabe, o costume, non? Escoitaches toda a conversa, non? Penso que foi un sí, eso é Fito. É que facer terapia nun super... É que non é así facer terapia nun super. Mira, este é o lugar axeitado para poñer en práctica o método que che ensinei, Venga, toma. Toma. Oi. Concéntrate, Concéntrame. Estás mentalizado? Estás preparado? Cala. Venga, imos. Claro, como estaban os micros abertos, oíselle todo. Non te decatas. Loli, estás todo o día falando, che. A ver, home, Espera a túa vez. Oi. Ti non te apures, que esperen que chegar máis tarde. Cero, petróleo. Veña, ti concéntrate. Veña, inspira. Respira. Eu respiro sempre, a ver que se lle evaporan os ojos, che. Gravísimo, Desde logo o teu é gravísimo. Imos ter que pasar ao plan B. O tai chi é o mellor para o teu mal. O que dixo? Se te chenes é moi excitante. O tai chi, Loli, o tai chi, que é unha técnica oriental de relaxación. Bruxarías no super non. Só vai non facer a tua caravana se queres. Non, Loli, o tai chi este é como parecido ao taekwondo, pero sen apañar tantas hostias, entendes? É un xeito de explicar o que non me gusta, Tai chi é unha técnica que persegue a paz interior e o equilibrio. Eche pasar un vídeo que teño, xa verás. Como o de Emma Ferson que teño para facer gimnasia na casa. Non me compares, Loli. O tai chi é unha técnica milenaria, muller. Tamén é milenario meu. Máis de 1000 euros levo gastados en revistas. Loli, pero ti estás-me a falar do culto ao corpo, entendes? O tai chi o que fai é cultivar a mente, preparala para sacar dela os mellores froitos, entendes? Xa. Por iso tes ti esa leira de patacas na cabeza. E ti que? Ti para que tes a cabeza? Ti non tes a cabeza... Ti chi, a ver, que? Home, xa, non me... Mira, vamos, que me parece que nos fai falta o tai chi os dous. Eu non quero melón. Por lo menos non me dixeron que yo apuntara. Pero mira unha cousa, isto do man, que carallo é? Calquera cousa, concéntrate, home, veña. Así. Nota como se lixeira o corpo, Como se eleva o espírito, Ajá. Home, eu o que teño, eu noto, Noto o chi tudo, pero teño medo de pinzar tudo por aquí, xa, non? Que estilazo ten petróleo, Que servían os dos pa un circo. Home, vala, no. Mira, esto non vai funcionar, vai romper un oso.
Veña, así, que flúa a enerxía, Ajá. Ti vai liberando todo o teu chi. O chi, todo o chi. Saca de ti. É que é moito chi, é que eu, entre o chi e a tensión, é que teño medo de cagar polo pantalón, avante. Veña, cambia de lado, Veña. Eia, sí. Eu o que non entendo é o da má. Sí. Nada me vai perturbar. Nada. Todo eu son armonía. Todo. Cando me pregunten, contestarei pacientemente. Que? A que estás mellor? Vai relaxado, Eu noto, eu noto aquel do chi, pero ao mesmo tempo tamén me dá, non sabes, o aquel de violencia, de meterlle un hostión a algo, non sabes? Pasa as veces que se libera tanto chi que fai falta unha terapia compensatoria, non? É que non... Noto... Pásame esa almofada que tes aí, Ai, non, Carlos, eso non, que xa o probou. Eso roeas todas. Tranquilo. Veña. Golpea aquí con forza. Petróleo. Sí, veña. Pero... Golpea aquí e con golpe liberas o chi. Lindiña, é que de aquí quitan o ferro dos barcos, eu digo, che. Por eso, amodiño. Petróleo. Mira, eu fago unha tensión aquí, entendes, que reflexa toda a enerxía. Eu non absorbo nada. Ti dalles sen medo, xa verás, se eu estou... Ai. Estaba despistado. Niños. Non, antes de que mates a Carlos, o mellor é que reciclamos todo o tu chico que sobre, pois aproveitamos para facer algo. Veña. Fui do aquel do chi, Sí, do chi. Ui, velo aí ben. Pero parece moi tranquilo. Seguro que vai estoupar. Moitas películas ves, Pitusa. Ten ansiedade e berra, pero nada máis, muller. Hola. Hola, Petróleo. Pasa. Vaya, Brais, Hola. Tiña a intención dentro do meu propio ser de falar un pouco contigo, porque... Esa maneira de empezar non me está gustando nada. E mantén as distancias, por si acaso. Querelos deixar acabar, por favor. Vai a dicirche que outro día estaba algo dos nervios, eu estaba atresado dos nervios e agora estou mellor, Prepárate para chamar ao 061, Sabela. Estás xogando despiste, Petróleo, e non me gusta. Deixa que se explique, por favor, Pitusa. Dalle, home. Raseu... explicación dicirche que eu tiña algo de correntada na cabeza, sabes? Tiña xa o temporal na cabeza e... A que non lle pasou algunha vez ter algo de correntada na cabeza que eu non aguanto estar así contigo e que viñas así, co meu home, viñas así... Que che retorce os dedos que lle ensinou Carlos a facer karate. Tai chi, Pitusa, tai chi. A cousa, leva razón, sabe, a cousa é ti chi, karate non é. O ti chi é... Dentro do teu propio ser, Pitusa, é moi bon, porque, mira, eu o chi que tiña, o chi que é o que lle chaman... É o que lle chaman mala hostia aquí en Porto Sás, pois xa me quedou todo Brais na caravana. Daquela non lle volvo a medrar unha berza. Eu vexote moi ben, Petróleo. San, tranquilo, moi ben, moi ben. Sí, podeme arrimar. Como non, home? Sí, sí, algo de maniota polo ti chi, vai. Pero dentro do meu propio ser, eu digo che, Brais, que calma como na boca dun defunto, eu non sei, meu home, pedirche desculpas de corazón, pedirche desculpas de corazón, xa. Claro que che perdoa, home, non che vou perdoar. Pois gracias, meu, gracias, que... E agora que estás tan suave, eu creo que dos presupostos da radio poderíamos falar, non? Estou suave de todo e, a máis, digo-vos que aprendín a dicir que non de outra maneira completamente. Pero sen violencia. Sen violencia, o que che quero dicir é que o Consello, dentro do seu propio ser, este ano non pode axudar porque os presupostos xa están presupostados daquela maneira, pero que, Brais, dicirche que é unha prioridade absoluta é que Porto Sás non pode estar sen radios, senón Porto Sás sería unha merda. E estou pasando algo de vergonza, marcho, que vai, agradeço que che vaya ben e dentro do vosso propio ser que esteades ben. Pecho aquilo, non? Aburiño a todos. Ala, talón. A min con esta tranquilidade non sei se non me meterá máis medo.
Vou chamar a Belinda para ver que lle fixo. Belinda, que lle fixeches a Petróleo? Non, tranquila, non pasou nada. Pero é que está cambiadísimo, muller. Non. Para que vou querer que corte leña? Nós temos vitrocerámica. E Carlos receitoulle un chi ou non sei que. Vai no drogar, Manolo, xa o verás. Pois saber que poñerá tanta brigada de estupefacientes, porque eu non sei que me vai plantar nesa horta. É capaz de plantar porros deses. E Fito fixo un ridículo na radio que nin imaginas. Dixo que Laura era fea, parva e que estaba moi delgada. Non van durar nada, Manolo, nada. Ai, que talento desperdiciado tes. Facías un papel na secreta. Hola, Fito. Laura está por aí. Dime unha cousa, o de Isabel é infundado ou a túa moza ten razóns? Exmoza, Loli, se non che importa. Laura, por favor, escuita, mo, que... O da radio foi sin querer. Eu dinlle ao micro e abriuse, entendes? Claro. E agora dirásme que non fuches ti quen me chamou mingurria, non? Eso foi con cariño, home, que sabes perfectamente que cando dixo eso de mingurria é porque é unha cousa ben feita, entendes? Insignificante. Pero claro, iso non é nada se temos en conta que estás conmigo por costume. Ei, parademo carro, que aquí está vendo un atropelo verbal, O choque de onde partiu? Que choque, Manolo, que choque, que foi un malentendido, home. Un malentendido ese, Fitiño, que viña de fronte ou pasou del Geira. E quero dicir, avisouche de que a falar ou deu ya a lingua sen previo aviso. Entrou a saco, Manolo, como a un trailer de 16 rodas adiantando pola dereita. Que non, Manolo, que non, que lle din ao micro sen querer, escuitouse todo, A lingua foi o que lle deu ese. E non sei en querer, Pero, meu santiño, non sabes que hai que ser máis sensato. E pensa as cousas antes de dicilas, É menos na radio, que todo se sabe. Aí, Manolo, mételle unha multa por imprudente. Unha multa e retirada de carné. Ala, circulen. E levame plásticos por cambio chove. O que me faltaba, autoridade meténdose nas nosas vidas. Pago cho despois, Loli. Xa podías ir controlalo o tráfico a outro lado, Que hai que aguantarte. Toma. Estáche ben por meterte onde non se chaman. Estivas escaladiño como a min. Mira, é que non estou tranquila. Non creo ese milagre de curarse nunha soa sesión. Non me fío nada, en absoluto. Erelle mellor probar coa acupuntura. Un par de agulliñas en cada orella relaxan moitísimo. Ai, sí, como se fosen aretes. Eu penso que mellor na lingua, que lle fan máis efecto. Confiado un pouco nel, que eu notolle melloría, Canta guapa no Petróleo. Fixeches algo no pelo? Non. Non cortache o pelo? Non. Estás toda guapa. Ai. Que tal? Preocupada, papi. Que tal ti no consello? Ben, bastante ben. Traballando algo. Dándolle. Queres que che bote unha mão? Non, papi, non. Non? Petróleo, pareces outro. Vai, tú, non son o mesmo, pero tú falando con Carlos e facendo chichi deste, falando do sen, armonía, paz e todo eso. Ai. Agora estou pensando eu que para 2 días que estamos aquí, pois aí hai que estar ben, non? Mira, papi, está me poniendo nerviosa con tanta educación, con tanta parsimonia, con esa voz, En cualquier momento explotas. ¡Bum! Sí, mira, casi estou arriba. Sí, vai arriba. Vou. Sí. Vou con Carmiña. Ok. Non hai un biquiño para un Non home? hai. Hala. Chao. Aburiño. Chao. Mira, e vos que mirades aí, que levades 2 horas aí sentadas. Non tedes nada que facer no xulgado ou que? Hai todo o día. Hola. Moito traballo, Belinda. Bastante, Laura, bastante, Pero claro, como estás todo o día de parranda por aí, nunca chegas en punto, nunca. Non lle rifes así a rapaza, Belinda. Ai, claro, Pitusa, a ti non lle pagan, non? Pero, Belinda, que tes? Xa tapaste ben? Mira, e a ti que che importa, Aquí que está pasando? Perdeu mal xenio Petróleo e atopou no Belinda. Ai, Isabela, síntome fatal por berrarlle onte a Laura. A nos deixaches nos pasmadas, É que son os nervios, teño algo aquí dentro que me afoga, que non me deixa vivir. É a tensión destes días, muller. E Petróleo que? Ai, el moi ben, perfectamente. Pero esta noite pasou algo terrible. Que?
A almofada pareceu outra vez roída. Sabíao. Iso foi que non botou fora o chi antes de deitarse como lle mandara Carlos. Non, roída do meu lado. Ainda non chegou Lauriña. Non. Son para ela, gustaranlle. Como que para ela? Pero terás cara, Fito, que montache na radio. Contrólate, Belín. Que... Son moi bonitas, Fito. Ponme un café, ó. Fito, e ti que? Cando nos deleitas con outro capítulo dese serial radiofónico? Non me fal, só... Laura cabreouse e agora non quere nin verme por diante. Mira, saca esa flor de aí, eh? Vale, sí, non? Sí. Dixenlle en público que non era moita cousa. Pero tamén lle dixen que quería, non? Mira, díxenche que sacase esas flores de aí, non que as cambiases de sitio. Estás xorda ou que? Sacas, Fito, que non está o forno para bolos. Belinda, lo que mal teñen aquí, ó. Que mal teñen aquí? Ti limpa la barra, Como se nota que non? Saca eso de aí, home. Pero, que vos pasa? Volvestes vos tolos ou que? Todos los Fito que está facendo parvo con este ramo de aquí para lá. Laura, son para ti. Moi ben, Fito. Que pasa? Que non che chega con arruinar a miña vida sentimental que agora ves pola laboral? Pero non te poñas así, Laura. Ai, mi madriña, isto vai ser unha epidemia. Pásache que estás descargando a enerxía da resposta anticipatoria a un estímulo condicionado e esperado que non se presenta, sobre estímulos diferentes e con unha intensidade que non é adecuada. Pensei que fujaba. Lino nunha revista. Ese é o teu problema, Belinda. Xa, de memoria moi ben, Loli. Pódelo repetir, que dei no primeiro estímulo. Ay, pero mira, soa fatal. En esta revista decía se o que teño é grave. Grave. Non é mortal, pero a cura é moi complicada. Non lle fagas caso, Belinda. Chapuno agora recita como se fora un rosario. Aí falaches. É que... A ver como vos lo explico. Na revista viña o exemplo de Nova York e o tren urbano. E que revista era? Nuevo Vale, non? Escuitade, a xente que vivía ao lado do tren toleaba por o rebumbio, pero ao final afíxose. Tai seguidesme? Sí. Talmente o mesmo que me pasou a min co rechouchíos da Pillara Papuda cando fun pa caravana. Igual, Ves? Pois cando quitaron o tren, a hora que tiña que pasar por ali, a xente poñíase histérica porque o rebumbio non se producía. Collédelo. Sigue ti co da Pillara, como é? Que se non escoita a Pillara non durmes? Que va, non, durmo máis tranquila cun amanso. Eso non ten nada que ver co que lle pasou a Belinda, non? A Belinda pasa o mesmo con petróleo. Estaba afeita do malo. E agora que acoujou, a enerxía espállase. Ai, pode ser como cando lle daba o peito a Carmiña, Que chegaba a hora de mamar, ese neno estaba dormindo, o leite saía só. Pois é así, con petróleo lévala clara, Como xa lle marchou o chi. Belinda, algúns houbo que internalos. Eu non digo manicomio, pero nun sanatorio estarías moito mellor. Non lle fagas caso. A enerxía libérase e punto. Xa está. Curou o petróleo? Pois ti tamén. E se queres falo con Carlos, que el desto... Deixo estar. Oye, dixo eu, toda esa enerxía sobrante non será por falta de alegría na cama. Ai, Loliña. Unhas mulleres tolean por escasez. Mira, Loli, Mira, Loli. Unha cousa é un consello, outra cousa é dicir barbaridades da xente, O que? Porque non me toque importa. Mira, vou liberar a enerxía a outro lado. É que a ti tamén xa che vale, Belinda, que tes, Estou soltando enerxía. Vai, susto me deches, muller. Pensei que che pasaba algo. Paréceche pouco, Eu tamén teño sobredose de enerxía, non sei que facer con ela. Pepe, así non creo que vayas moi lonxe, Como moito vas quedar rouca. Estou desesperada, Carlos. Petróleo curou, pero eu estou dos nervios, non sei que facer. Vale, pero hai outras maneiras de acougar, Ven comigo que xa sabes que son un experto. Ai, non sei que dicirche, Xa me dirás por qué. Eu teño probado todo. Botei carreiras, tomei duchas de auga quente, de auga fría, e tamén infusións, de todo, fixen de todo. Veña, acouga, senta aí e saca os zapatos. Ai, Carlos, solta, por Cristo. Solta. Vale. Ai. É que a flor de loto non é para principiantes, Belinda. Xa che dixen que tes que ir pouco a pouco. Pero que lle faz a Belinda, animal? Ti as tuas teimas co tai chi ese. Eu non lle fago nada. O que pasa é que foi ela que forzou e rompeu a armonía. Mira, a que case rompe é a miña columna. Eso que case rompe. Mira, Belinda, facendo tai chi e seguindo as miñas indicacións, un non pode lesionarse, que eu son un especialista, non? Que?
Pero se o sacaches todo de 2 revistas desas de defensa persoal, Carlos. Sí, pero iso foi o principio, que logo fun ás fontes e perfeccionei o método, Xa se ve, mira aquí, pura perfección, Sí, pois mira, chegar ao meu nivel de tai chi sen profesor é algo que non se ve todos os días. Anda, cala, que cando te posa, bichón. Ai, Cando te calade posa, xa, e dádeme algo pa dor de pescozo, por favor. Espera, tranquila que che vou facer un desbloqueo. Cuidadiño, Carlos, cuidadiño. Non me toquen ese chocorra, Prefiro estar bloqueada viva que desbloqueada e morta, así que sóltame. Pois si, 7 puntos en total. Eu non sei, este home. Por certo, chegou esta subvención denegada, dallete a carta, Eu non me atrevo. Pero xa verás, el onte non viñeches, pero el onte estaba moito mellor. E ademais os tamén escusaches vir, porque para vir así... Ai, que gracia, Brais. Ti é sempre así ou é que hoxe te lo día? Será que me gusta estar contigo? Que ben vos levades, non? Que, oiches, viches a petróleo? Ui, petróleo. Ides alucinar, xa veredes que sorpresa co petróleo. Tranquiliña, tranquiliña, sen. Como me di Carlos a min, sen. Que hai? Pois pouca cousa. Chegou unha carta da subvención das pistas para asfaltar. Agora como en América! Como en América! Aquí todo pistas de alquitrán. Canto nos dan? Que? Pouca cousa. Pouca cousa canto? Nada. Bueno, Esta non é nada. Pero foron moi amables. Foron moi amables. Foron moi amables. E, ademais, a subvención tamén se pode pedir outros anos, non? Tampouco ten por que ser agora. Efectivísimamente, Marilín, efectivísimamente. O que teña que ser, será. É que o que teña que ser, será, non é? Que non é este ano, é para o seguinte, que... Problema ningún. Que máis? Ningún. Ves? Como non hai problema, Sabelina. Señor alcalde! Señor alcalde! O que pasa aí co aparcamento da praza? Que non se pode consentir! Ai, maquiche. Que pasou, Manolo? Que pasou? Que pasou? Que os rapaces que me picaron unha roda e rearon a porta do meu lado do coche patrulla co guapiño que eu tiña como a patena. Telo como a patena, Pero pregúntome agora, que vos vai chinchar? Porque eu non as poño do peto. Eso tedelo claro, Sí, vaya, eu penso que non vai haber ningún problema e... Chincharemos nós, claro, chincharemos nós e máis nada, ti, papito, o que tens que facer é estar tranquilo porque senón é que podes tolear con isto, e máis nada. Que me chamaches? Perdón? Que me chamaches? Manolo, ti chamaste Manolo, non? Chamaste papito sin querer. Que faz, papi? Estou intentando poñer a mente en branco de todo. E pásalo ben? Non, aburridísimo. Como todo isto da saúde, pero todo sexa para que a xente non me escape, non A sabe? xente. A xente queixase de vicio, non era para tanto. Como que non? Tiñasme medo, ti? Porque eu son unha exagerada, ok? Unha exagerada. Pero que agora boto de menos os teus berros, papi. Non botes de menos ese petróleo, xa non está, Papito, sacrifícate por min, fai algo, berra, non sei, volve a ser o de antes, por un minuto. É que o tichi non mo permite. Tichi, ai, niña. papito, non podo soportarte tan controlado. Estou psicótica dos nervios. Estás dos nervios. Abéirate aquí comigo. Non quero, berra, berra. Pero, lindiña, que non... Papito. Non. Toma, nesa estábamos na discoteca. En esta discusión por Laxe. Xa van tantos anos. Aí tes, todas túas. Pero, Lauriña, ainda por riba recortáchelas. Por que me faz isto? Sería de moi mal gusto teres fotos dunha exmoza pequeneira e sen gracia. E ti xa me estás devolvendo os que eu che dei, entendido? Que non, Laura, que a mí gustasme así, home, ni moi grande, ni moi pequena, así. Mediocre, queres decir, non, verdade? home, non, no teu punto ideal. Claro, Fito. A saber lo que dicías se tiveras un micro diante. No. Que tal? Non hai maneira. Hoxe volvo pa Coruña e Laura ni me perdoa. Tranquilo, home. Mentras non che pida fotos, iso quer dicir que non vai cortar. Daquela xa perdín as esperanzas, só. Acabamos de pedir. Sería unha broma.
As mulleres fan iso para presionar, pero no fondo non queren. Todo pola merda da radio. Dito sexa. Iso é o malo que teñen os medios. Entraron na nosa sociedade e agora manipulan todo. Mira, sabe o que che digo? Que se a radio funcionou pa mal, tamén pode funcionar pa ben. Sí. E os partidos do sábado podenche servir de consolo, Mira, Lois, vou-te deixar que xa teña solución, vale? Vou pa a radio, veña. Fito, Que? ainda é moi cedo, a radio está pechada. Tens razón. Pois daquela voucho contar a ti, va? Mire. E das lonxas virtuais, que é o que máis lle interesa? Ao aumentar a demanda, os máis favorecidos serán os mariñeiros, o cal é realmente importante. Tenme que deixar de xir algo, por favor. Vaite fora, que estamos en directo. Precisamente que teño que ir directiño ao que me interesa, home. A ver, Isabel, veña, aparta de aí. E xa que está de visita, que é o que máis lle gusta, profesora de Portosás? A cantidade de idiotas que hai. Entre eles eu. Mira, observa esto. Deixa, Carlos. Caíuche 2 veces seguidas. Mira, por favor, devólvelle o chi ese dunha vez porque non soporto máis, non aturo máis, estou desesperada, ok? Poñe da radio. Sí, lindiña, boa idea. No canal da música clásica. Van dicir algo que é moi importante, debes coitalo, Laura. Donde está Laura? Laura non está, Lois. Laura, dentro do seu propio ser, non é Carlos, pois digamos que está feita a chegar un pouco tarde. Non sei que se debe desto, pero Laura sabía estar aquí. Todas as cousas dentro do seu propio ser, por suposto, teñen a súa explicación. Sinto chegar tarde. Xa chegou, e senda a radio aí. Sí, no canal da música clásica, lindiña, por favor. É un pequerecho. É un tópico como un arado. Se aprobo unha raspado. Ainda por riba, non dou pé con bola. Sou la casa de nacemento. É un feocho. Ainda tiña outro defecto, sabes? Que sou presumido. É un mentesocas. Polo menos recoñecio. Estás che declarando, Laura. Pero este la casaco. Presumido. É mentesocas. Ainda por riba, ten sorte. Resulta que a rapaza máis guapa de Portosás foi de caso. Nunca entenderei como unha muller como a Laura me fai caso. Laura, perdóame, por favor. A min, contigo, lindiña, pásame unha cousa, pois, parecida, non? Unha muller fantástica, como a ti, como... Papito. Como mirou pa min, Estou non? ata aquí de ti. Como... Pesado, Como insoportable, fixo, non te soporto, ok? Non te Dentro- soporto. Dentro do meu propio ser, non? Dentro do meu propio ser, Que vais polas fotos? Tomas. Prefiro o original. É aínda máis feo. Xa, pois, cos anos dis que vai a máis. Terás sorte e xa non me verás cando tea na plenitude da miña fealdade. Fito, eu viña porque hai un pouco anunciábase na radio un mozo moi torpe e imbécil. Coñécelo? Se o coñezo, vexo todos os días diante do espello. E podes dicirle a miña parte que quero falar con el. A súa voz soábame e parecía sincero cando falaba. Sobre todo cando dicía que era un lacazán e un presumido. Si, pequerrecho e rabudo tamén. Xa, pero son tantos anos con el. Non é que me guste moito, pero é a rutina. O costume e todo eso, xa sabes. Xa
Xa, pois, aínda que teñamos tanto costume, ségueme sabendo como o primeiro día, Paseime, Fito. Hai que ser imbécil para ter celos de Isabel. Unha muller tan intelixente como ela nunca se fixaría nun eslamiado como a ti. Ai non? Pois mira quen se fixou, mira. Ese chotino outra vez que, Molesta, non? Porque molesta, claro, ten que molestar, molesta, non? Lindiña, dentro do meu propio ser, non é que moleste, é que me sorprende de alguna maneira, non? Sí, y esto molesta, esto molesta, molesta. Definitivamente, Lindiña, molesta. Belinda, Físicamente molesta. Eu matándome a quitarlle o chi e ti sabotándome, non? Mira, Carlos, déxame en paz, ok? Cochico, déxame en paz. Necesito que este home volva a ser o mesmo de antes porque senón exploto, ok? Exploto. A propósito, facturas. Unha morea de facturas. Mira, Carmiña, a guardería. Tamén 1.000 euros dun vestido. 2.000 euros de lencería. Tamén, a ver, está o taller, a hipoteca do cazador, o dentista, outra vez. Mira, o coche non serve para nada, así que hai que mercar outro. Todo esto son facturas, así que revisa. Todo. Esta lencería, Lindiña, de que core? De que tono? Papito, estou embarazada. ¡De trillizos! Pois felicidades. Eso indicaría, dentro do teu propio ser, que és transmisora de vida, de alguna maneira, non, Carlos? Sí. Belinda, talo presionando psicolóxicamente, Para xa, deixa. É que, Carlos, o malo é que estás vendo a punta do iceberg, non? Porque a miña muller, esta gran muller que Lindiña, vive nun estado... Hola a todos. Hola. Nun estado que... ¿Quién está aquí? ¡Papito! Non yo contache. Non. Pois aquí o machote sacou unha voz delicada e chamoume Papito. A mí que pensei que me daba mal. Vale, Manolo, vale, xa non lo contarás outro día, va. Non. Mira, díxenche Papito, Mona, díxenche Papito. Mona, repito, reitero, porque ti, como non tes entorno familiar, porque non o tes, alguén ten que dicir algunha cousa con cariño. Entendes? Daí o de Papito. Ai, estimamos. E dígoche unha cousa, Manolo. Vaiche quedar de mote Manolo Papito. Tranquilo. O que de que? A ver. Manolo Papito nada, Papito de Manolo. Ai, sí, dilo ti. Dijo eu, así de claro. Estes dos son como Yin e o Yang. Igual que os osos que hai no Zoo de Madrid, tamén se chaman Yin e Yang. Igual que... Non, Rosa, o Yin e o Yang son as dúas caras... Deixo, é igual.